Ola rapazada! Que tal, como estades? Pois hoxe imos falar sobre os puntos notables dun círculo. Como xa sabemos, facer medianas, bisectrices e mediatrices vai nos ser super sinxelo atopar o baricentro, o incentro e o circuncentro. Así que, imos a elo! O primeiro punto notable do que imos falar é o circuncentro. O circuncentro é o punto onde se cortan as tres mediatrices dun triángulo. Ademais, é o centro da circunferencia que vai pasar por os tres vértices do triángulo. Isto xa o fixemos porque era aquele exercicio de circunferencia que pasa por tres puntos. Sí. Entón lembremos que era a mediatriz. A mediatriz era aquella liña perpendicular a un segmento que dividía o segmento en dúas partes iguais. Vedes aquí, segmento AB, facía dous arcos coa mesma apertura, unía esas interseccións que me daban os arcos e conseguía dividir á metade ese segmento. Ben, entón, se o circuncentro é o punto onde se cortan as tres mediatrices, terei que facer a mediatriz dos tres lados. Vedes aquí, lado AC, este lado fago a mediatriz, prolongo. Lado AB, fago a mediatriz, dous arcos, prolongo. Lado CD, fago a mediatriz, prolongo. Sáeme este punto que é o circuncentro, que vai ser o centro da circunferencia que vai pasar por os tres vértices. Aquí vos amoso como facelo. Pois neste triángulo terei que facer as mediatrices de cada un dos lados. Entón collo o compás e vou facer as mediatrices simultaneamente destes dous catetos máis largos. Coa mesma apertura de compás, pincho en cada un dos lados e fago arcos coas mesmas aperturas. Entón, aquí conseguín a mediatriz deses dous, quédame a mediatriz do cateto pequeno. Entón, pecho un pouco o compás, pero manteño a mesma apertura dos dous lados do cateto, dos dous extremos do cateto, fago dous arcos e xa teño. Agora toco unir. Entón, mediatriz do lado pequeno, colócome, fago a liña. Seguinte mediatriz, busco punto, colócome, fago a liña e do terceiro lado busco os dous puntos da mediatriz, colócome e fago a liña. E tará, teño o circuncentro. Este circuncentro vai ser o centro da circunferencia que pase por eses tres puntos. Entón, vouno comprobar. Pincho en C, abro ata un deses puntos e fago a circunferencia. Perfecto! Aí o tedes. Pois xa temos aí o circuncentro. O seguinte punto notable é o baricentro. O baricentro é o punto onde se cortan as tres medianas, neste caso medianas, dun triángulo. E cal é a mediana? A mediana é aquela liña recta que une o punto medio dun cateto dun lado co seu vértice oposto. Neste caso terei que calcular o punto medio deste segmento e unilo con A. Eso é a mediana. Entón o baricentro vai ser a intersección das medianas dos tres lados. Entón, como quedaría? Vedes aquí, para calcular os puntos medios teño que facer as mediatrices, pero neste caso non estou buscando a intersección das mediatrices. Non. Estou localizando os puntos medios. Para que? Para despois unilos cos seus vértices opostos. Vedes? Este punto medio C minúscula que chamamos, que é o punto medio AB, vou no unir co seu vértice oposto C. Entón, estas tres medianas intersectan aquí, crean unha intersección que se chama baricentro. E como faríamos? Pois tal que así. Neste triángulo vou calcular as medianas, os puntos centrais
de cada un deses lados e despois unir eses puntos medios cos vértices de enfronte. Entón, vou facendo as mediatrices inicialmente para calcular o punto medio de cada cateto de cada lado. Así que vou facendo os arcos en cada lado. Cando pincho no extremo, manteño a apertura nun extremo e no outro. Podo cambiar esa apertura de lado a lado, pero dentro do mismo lado, en cada extremo, sempre é a mesma apertura. Entón vou facendo os arcos para as mediatrices e agora o que teño que facer é marcar os puntos medios, os puntos centrais deses lados, é dicir, deses segmentos. Ubícome, marco punto central. Outra mediatriz. Entón ubícome, marco punto central. E o terceiro, colócome e marco o punto central. Unha vez marquei ese último punto medio, vou borrar os arcos que non me sirven de nada. Agora, unha vez teño eses puntos medios dos lados, vounos unir cos vértices de enfronte. Estos son as medianas, unir o punto central dun lado co vértice oposto e unha mediana. Vou unir o seguinte, punto medio, unido ao vértice de enfronte. E o terceiro, punto medio dun lado, unido ao vértice de enfronte. Co cual, que obteño? Obteño o baricentro, que é a intersección das medianas. Aí o tedes. E aí o temos, o baricentro. E o terceiro e último punto notable dun triángulo é o incentro. O incentro é o punto onde se cortan as tres bisectrices dun triángulo. Ademais, este punto incentro é o centro da circunferencia inscrita dentro do triángulo, inscrita no triángulo, que vai ser tanxente aos tres lados. Lembremos que era a bisectriz. A bisectriz era aquela liña que dividía un ángulo en dous ángulos iguais. Para iso, pinchaba en A, facía un arco, coa mesma apertura, pinchaba nesta intersección, facía un arco, pinchaba nesta outra intersección, facía outro arco, e só tiña que unir o vértice con esa intersección e xa conseguía un e dous ángulos exactamente iguais. Vale, pois para calcular o incentro vou ter que facer tres bisectrices. Vedes aquí, bisectriz de A, fago un arco, desde aquí, arco, e uno, bisectriz de B, bisectriz de C, e obteño este punto, o incentro. E este incentro xa vedes que é o centro da circunferencia inscrita no triángulo. Como está inscrita, vai ser tanxente aos tres lados. Como se fai? Pois faise así. A partir da bisectriz dos tres ángulos, obtemos o incentro, que é o punto central da circunferencia que vai estar dentro dese triángulo. Esa circunferencia que vai ser tanxente aos tres lados. Entón, abro o compás, comezo a facer as miñas bisectrices, coa mesma apertura, fago arco, dúas marcas desde o arco e despois uno o vértice coa intersección que me sae. Colócome, trazo a liña, fago a segunda bisectriz, collo o compás, con apertura menor, fago un arco, desde as dúas interseccións do arco cos lados fago dous arcos máis e obteño unha intersección. Vou unir esa intersección co vértice, colócome, fago a liña, e por último, esta última bisectriz, collo o compás, fago un arco, desde os dous extremos fago dous arcos que me crean unha intersección,
un novo vértice con esa intersección que xa me vai pasar pola intersección das outras bisectrices. Fago a liña e vela, aquí temos ese punto que é o incentro, que é o centro da circunferencia incluída, que se pode trazar dentro do triángulo e que vai ser tanxente aos tres lados. Entón comprobo e efectivamente círculo incluído na circunferencia tanxente aos tres lados. Aí o temos. Pois xa o temos. O incentro é que? A que son sinxelos? Pois veña, agora ti tes que inventar 3 triángulos e atopar o baricentro, o incentro e o circuncentro de cada un deles. Despois faz unha foto e me envías. Veña, a traballar! Micos, chao!